Señor Jesucristo, palabra de Dios, y podemos cantar amigos nas penas en la fiesta amigos. Amigos nas penas en la fiesta amigos, amigos para siempre queremos lo ser. Amigos nas penas en la fiesta amigos, amigos para siempre queremos lo ser. Todos cantamos ahora esta festa. Do placer sexual da carne, solo queren aproveitarse ben deste mundo. É contra ese mal que temos hoxe na sociedade, doxes. Ese mal que a veces hasta incluso a xente o emborracha e non nos deixan pensar ni creer ni nos deixan meditar. Ese mal que chegou xa ás nosas aldeas e ás nosas parroquias. Ese mal, contra ese mal, loitamos moita xente. E loita ese Deus o noso Pai, dicindonos dúas cousas para o noso ben. É verdad que temos que traballar e que temos que ganar o pan. Quanta xente está aquí hoxe e está con gusto celebrando a súa festa, pero dentro de 15 días, un mes, pois hai que volver a recordar os puntos de traballo, hai que volver a traballar. Temos que traballar e temos que sacar ese pan para poder vivir, ese pan para alimentar aos menos, para que o mundo vaya para diante. É un deber do homem traballar e facer algo para os demais. Pero contra iso, que é bom, tamén nos olvide ese mismo Cristo que é Deus, que é máis que todos nós, que non basta con ese pan. Cai outro pan, que non é precisamente este pan que van comer aquí os menos, tamén é ese pan. O que non coma deste pan, dinos Deus, que morrerá e morrerá para sempre. En cambio, que coma deste pan, vivirá para sempre. Este pan é esta creencia en Deus. Non podemos olvidar que se queremos ser felices nesta vida, algo. E se queremos ter paz, estamos de festa. Pero nós temos que dicir sempre a verdade. A verdadeira festa non é esa, é esta tamén. E bueno, vamos a pasar ben hoxe. Vamos comer ben, van bailar, van estar de juerga, isto é bom. Pero pasado mañá xa non hai festa. Pasado mañá xa temos que tratar de traballar, elevarnos ben na familia. Eu invito dunha maneira especial aos xóvenes que me escoitades, aos mozos e ás mozas que me escoitades, que por favor non olvidedes a Deus na vosa vida. Facede por ter fé, facede por creer. Poñed os medios para creer, porque se non creedes, a cousa non vai ben para vós. Fai falta agarrarnos ese Deus que é o noso Pai. A Iglesia, todos os sacerdotes, os papos, os bispos, todas as outras iglesias que non sean católicas, estánlle pedindo hoxe á xuventud, sobre todo, e aos nenos, pero máis aos xóvenes, que por favor, que non penses que esta vida é unha vida xa feliz, así por así. Se non nos agarramos a Deus, se non collemos a Deus na nosa vida, non seredes felices nunca. Non o digo eu, digo quen sabe máis que a mim. E digo Dios o noso Pai. Ojalá esta festa que temos hoxe aquí, esta festa onde celebramos a Cristo, ese fillo de Deus, que chegou a morrer nunha cruz, e dar a vida por nós, para que nós nos salvemos. Ese Cristo que morreu entre dous bandidos, entre dous asesinos. Ese Cristo que o mataron por facer o ben. Por gracias a ese Cristo, en ese Cristo, en ese Deus, nós todos podemos ser felices. Que ben estudiaron estes nenos pequenos durante este mes, todos os días, unha hora, aí, na capilla, no salto. Por estes nenos que hoxe fan a primeira comunión. Por Juan, por Bruno, e por David. Para que estes nenos e todos os nenos agarden un mundo mellor, un mundo onde haxa máis paz e máis tranquilidade para todos, preguemos yo, Señor. Señor, noso Deus, que nos permites celebrar con este espírito de fé e de humildade o que ti nos mandaches aquel día de Jueves Santo. Acepta estas nosas oracións e estas ofrendas que te presentamos e fai que se fagan realidade na nosa vida. Pedimos xo por o mismo Xesucristo, noso Señor.
Bendito sea o Señor Deus do Universo por este pan e por este viño, que é froito do traballo dos homens, que recibimos da túa man generosa e agora te presentamos. Eles serán para nós pan de vida e bebida de salvación. Velaquí, Señor, o viño, froito das nosas videiras, que o pan de trigo arrincado, o lentor das nosas leiras, o para as estrelas, o río e as estrelas, o río e o sol, os prados e as veiras para ti, Señor. Pregad, irmãos, para que este sacrificio que é meu e tamén vosso seja ben acollido por Deus Pai Onipotente. Señor, acolle dignamente as ofrendas que se presentamos con alegría na festa de San Lourenço. Concédenos que se convertan en auxilio para a nosa salvación. Por Xesucristo, noso Señor, o Señor sexa con vos. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor, o noso Deus. Verdadeiramente é digno e de justicia, é o noso deber a salvación darche gracias sempre en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno, por Cristo, Señor noso. El, compadecéndose da nosa miseria, quiso nacer da Virxe María, sufrindo na cruz, librounos da morte perpetua, e resucitando dentre os mortos, deu-nos a vida eterna. Por iso, cos anxos e cos arcanxos, e con todos os coros celestiais, cantamos sen cesar o hino da tua gloria. Santo, santo, santo es el Señor, Dios de santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estos dons para que se nos convertan no corpo e no sangue do noso Señor Jesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu pan e deu gracias. Partiu-no e deu-lle aos seus discípulos mentre dicía: tomade e comede todos de él, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vós. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentre dicía: tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vós e por todos os homens para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mim. Vela aquí o misterio da nosa fé. Anunciamos a tua morte e proclamamos a tua resurrección, Señor Jesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Filho, ofrecemos-te o pan da vida e o cáliz da salvación. Damos-te gracias porque nos fixeste merecentes de estar na tua presencia e de servir-te. Pedimos-te humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lembrate, Señor, da tua Igrexa estendida por toda a terra. Faina perfeita no amor, xunto con o noso Papa Juan Pablo II, con o noso Bispo José, e con todos os pastores do teu povo. Damos-te todo honor e toda gloria, para sempre, eternamente. Amén. Un día os amigos de Xesús, os apóstolos,
Preguntáronlle a él cómo tiñan que rezar. E o noso Señor contestoulle que rezaran como rezamos ahora todos xuntos. Noso Pai que estás no céu, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino e fágase a tua vontade aquí na terra como no céu. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a que nos temos ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, guiados pola tua misericordia, vivamos libres de pecado e amparados de toda desgracia, mientras esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Jesucristo. Pois Deus somo o reino, poder, ama e a gloria por sempre. Señor Jesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstoles: deixo vos a miña paz, dou vos a miña paz. Non mire os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa, e dínate darlle a paz e mai la unión de acordo coa tua vontade. Pedimos xa ti que vives e reinas para eternamente. Que a paz do Señor sexa sempre con vos. Sentíndonos filhos todos do mesmo Pai e irmãos, vamos pedirle a Deus antes de comer este pan, este viño, que teñamos paz. Vamos a pedir que haxa paz nas familias, levándonos ben, que haxa paz nos povos e que teñan paz os que hoxe non a teñen. Démonos a mão uns aos outros, deseándonos a paz. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el Este é o año de Deus, o que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra tua abonda para me salvar. O corpo de Cristo me garde para a vida eternamente. Perdoar nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a que nos temos ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, guiados pola
la tua misericordia, vivamos libres de pecado y amparados de toda desgracia, mientras esperamos la salvación y a vos, gloriosa de nuestro Señor Jesucristo, pues Dios somos reino, poder, amor y la gloria por siempre. Señor Jesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstoles, deixo-vos la miña paz, dou-vos la miña paz. Non mire los nosos pecados, sino a fe da tua Igrexa, e dígnate darlle a paz e mai la unión de acordo coa tua bondade. Pedimos xa ti que vives e reinas eternamente. Que a paz do Señor sexa sempre con vos. Sentíndonos fillos todos do mismo Pai e irmãos, vamos pedirle a Deus antes de comer este pan, este viño, que teñamos paz. Vamos a pedir que haya paz nas familias, levándonos ben, que haya paz nos povos e que teñan paz os que hoxe non a teñen. Démonos a mão uns aos outros, deseándonos a paz. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el este é o año de Deus, o que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu lugar, mas unha palabra tua abonda para me salvar. O corpo de Cristo me garde para a vida eternamente. Thank you.
días, sí, usted. Laura, Yo no me refiero mucho. Un amigo Pepe.